Pasear polo Porto Deportivo de Sada é unha gran oportunidade para coñecer todo o seu potencial. Situado nunha ría abrigada, aquí poderás navegar durante todo o ano. Esta condición, xunto cos excelentes servizos que presta, fan da dársena deportiva a máis grande de Galicia e unha das mellor valoradas do norte de España. Con 1.300 amarres, o porto acolle embarcacións de ata 25 metros de eslora. Aquí acostuma lucir a bandeira azul como certificado da súa calidade. O Porto de Sada é, sen dúbida, un dos mellores portos refuxio da zona, xa que, ademais de dispoñer de todos os servizos necesarios, nas súas inmediacións conta con escolas de vela, tendas especializadas e talleres de reparación. Aquí, o deporte náutico por excelencia é a vela, polo que este porto se converteu no grande anfitrión das mellores regatas de Galicia. Se o que buscas é gozar dos deportes náuticos, en Sada poderás participar en cursos de vela, competicións ou alugar veleiros para pasear pola ría. Os amantes da aventura tamén encontrarán entre as súas 8 praias lugares ideais para practicar windsurf, submarinismo ou rutas en kayak, entre outros moitos deportes. Auga, deporte e diversión sempre da man no mar de Sada.